A Península Ibérica no século IX. A Península Ibérica no século IX distribúese por diferentes áreas de poder. Deste modo, atoparemos as fronteiras principais a través do río Douro e o río Ebro. En Occidente, Asturias, León, Galicia e Castela na zona máis extrema. En Oriente, Aragón, con os lados cataláns. E por último, baixe tamén a influencia da marca hispánica, tendo esta como límite o reino de Pamplona ou Navarra. Mais ao sur, o gran poder do Al-Ándalus, a través do Emirato de Córdoba. Será aquí cando empece a historia da nosa protagonista. O poder en Navarra estaba na dinastía Íñigo Arista, sendo estes considerados como os primeiros reis lexendarios. Se ben se les considera máis uns caudillos. O último destes caudillos sería Fortún Garcés, quen casou con Oria ou Aurilla, filla dunha familia visigoda convertida ao Islam. Froito do seu matrimonio nacería a nosa protagonista, que non sería outra que Oneca Fortúnez, é dicir, a filla de Fortún, cuxa historia imos a desvelar a continuación. Fortún, caudillo de Navarra, buscou no Reino de León unha axuda para poder contrarrestar o peso e o poder do Emirato cordobés. Como resposta, os exércitos cordobeses derrotaron a Fortún e fixeron prisionero xunto á súa familia. Deste modo, foron levados como prisioneiros á capital do Emirato, a cidade de Córdoba. Pero que ademais, Fortún caeu en desgracia ao ver que a súa terra caía en mans dunha nova casa dinástica, a dinastía Jimena. Como era habitual neste tempo, as políticas matrimoniais permitían establecer lazos de unión entre as familias nobles andalusíes e as familias nobles cristiás. Deste modo, Oneca foi entregada a Abdalá, un dos príncipes do Emirato. Do seu matrimonio naceu un fillo, Muhammad. Pero os tempos de viñas rosas, de seu ver, remataron cando Abdalá decidiu casar con outra princesa. Deste modo, repudiou a Oneca, e esta tivo que fuxir da cidade cordobesa e emprender camiño cara ao norte. Atrás quedaba un pasado recente, pero sobre todo atrás quedaba o seu fillo, Muhammad, un dos protagonistas da historia no futuro do Emirato cordobés. A fortaleza de Oneca Fortúnez foi a que lle permitiu recompañar a súa vida. Deste modo, unha vez reinstalada no reino de Pamplona, foi quen de iniciar un novo proxecto de vida xunto a un mozo dunha noble casa navarra, neste caso, Aznar Sánchez. A familia Íñigo Arista conservaba todo o seu prestixio como primeiros monarcas lexendarios ou caudillos de Pamplona no reino de Navarra. Deste modo, non foi difícil concertar o matrimonio entre esta nova parella. Así, deste modo, froito desta relación, nacería unha futura princesa de Navarra, a cal levaría por nome Toda Aznar. Pasaría os seus últimos días en torno ao ano 890, momento do seu pasamento. Ata ese momento, o transcurrir da vida de Oneca Fortúnez non foi outro que o propio dunha muller representante da nobleza mundial. Con todo, a pegada na historia de Oneca Fortúnez foi moito máis aló do que ela mesma podería pensar. O matrimonio da súa filla, Toda Aznar con Sancho Garcés e Jimena, o que faría sería xuntar as dúas grandes familias dinásticas da monarquía navarra, a Íñigo Arista coa Jimena. Por outro lado, ao sur no Al-Ándalus, un fillo de Muhammad, Abderramán III, sería o primeiro califa de Córdoba no 929. E aquí, pois daquela,
onde acaba a nosa historia de Dona Oneca Fortuna.